Nós colaboramos con Zona Centro, son eles o que asumen a meirande parte da organización, e haberá, pois, actividades para darlle certo protagonismo a esta data, non? Que tamén axuda, pois, a que a xente consuma no comercio local, en Cambados, e que tamén se achegue, pois, aos servizos de hostelería, restaurantes e bares e demais, non? Con esa finalidade, pois, haberá concertos, tanto o venres 14 de febreiro como o sábado 15, ambos os dous concertos ás 21 horas, na Praza da Sorei. O venres estará Take It Easy e o sábado estará Dani Barreiro. Ademais, haberá tamén un sorteo de unha cea para dúas persoas namoradas, valorada en 100 euros, que se pode degustar en calquera dos restaurantes asociados á Zona Centro.